Vamos a dar comienzo entonces a este pleno ordinario o 9 de xaneiro. O primeiro punto do orde do día, dar conta dos informes de intervención e tesorería do segundo e terceiro trimestre do ano 2022. Segundo punto, dar conformidade ao proxecto de obra e mellora de saneamento do Concello de Rois e dar Sorribas, Rois Clave, unha clave OH 315 1173. Hai que votar. Hai que votar. Pero non se comenta. Non se comenta. Sí. Ou antes de nada, tenho que pedir a palabra, con respecto, Diego, con respecto ao punto 1, non nos chegaron por mail. Ok. Os Dar conta dos informes, informes de intervención e tesorería. Eu teño porque eu fui recoller a documentación, pero entendo que vos non o tendes. os Non, informes. claro, sí, Vale. creo que te lo comentamos. Digo, por si non os podías mandar. Co punto 2 é total para a Cando me deu o señor alcalde. Sí. No, diga, sí. No, a ver, non, sobre este punto tampouco temos moito máis que comentar. Efectivamente, dar confianza ao proxecto, é certo que xa veu en plenos anteriores esta cuestión, xa valoramos que é unha obra necesaria, pode haber discrepancias sobre cuestións menores, pero non nos vamos a opoñer ao mesmo. Entón, por nos E o nos vai nun sentido similar, pero, bueno, era un orzamento que estaba aí desde o 2021, que a Xunta non acaba de aplicar, o FIU vai aplicar, pero creo que isto sí que se falou en anteriores, claro, é unha depuradora que vai dar servicio á aldea de Sorribas, e como moito, tal como está situado, vai ampliar a aldea de Reibón, creo que despois as cotas para outra cousa. Claro, eu entendo, e despois xa non ten volta atrás, pero entendo que a mellor que necesitábamos é unha mellora da depuración de todas as Sorribas, porque xa temos falado, a decantadora, a rede que existe, o saneamento de Sorribas está moi deteriorado. Entonces, estou agora por hacer así, eu verá a mellor apostado máis por renovar todo, tamén levarlo a Sorribas, a aldea de Sorribas, porque isto só vai afectar a aldea de Sorribas, non a parroquia de Sorribas. Pero, eu creo que no futuro temos que facer por mellorar esa rede, por renovarla, por entender os sitios, xa temos falado, e a decantadora está mal. Evidentemente tamén vamos a apoiarlo porque todo o investimento é No, pero tamén estamos. En Xiaxista tamén temos eso. Sí, claro. como? En Xiaxista tamén non hai. Sí, pero está como está, sobre todo a decantadora. Bueno, Colla Meana tamén. Colla Meana, colla tal, Claro, pero máis sobre todo. A Meana colla outra, esta é de Tourís. Sí, está aquí. Xiaxe é unha de subimos a volta aquí da... Sí, colle Tourís, colle Xiaxe, e ti te has ido polo camiño de abaixo, a verdade, está moi deteriorada. Entón, creo que non podemos esquecer que eso é máis que unha voltiña. pero bueno. Que sí, que todo é boa, todo é boa. E máis en Sorribas non tiña isto, incluso No, Sorribas Sorribas ten. a aldea de Sorribas. A aldea de Sorribas ten, non? Ten? Ten, claro. Eu se vai cambiar. Entón, por que se pon aí? Porque está moi a aldea de Sorribas. Aquela depuradora... Está moi ao Pero Sorribas. que ten? A aldea de Sorribas que é unha decantadora para esa aldea só. Como fosa xética Sí, que ten. Esa que se vai renovar. Claro, esa que se Como non se renova, como se pon unha de maiores dimensións que afecte, que colle Xiaxe, que colle Sorribas, que colle Tourís, que colle no futuro Reibón. Porque xa está feito o entramado de toda a vida con Sorribas e logo outra parte. Esta pode coller a Rego e mirar la Vale. Porque sería un plan un poquinho máis ambicioso. Claro, que englobar toda a parroquia, non, pero que intentar coller toda a Claro, pero parroquia. partes de abaixo de Sorribas non collerían nunca, é moi complicado levar para ali. Ojalá fora así, pero bueno, ahora que se trata de mellorar vamos a mellorar moito a actualidade que temos ahora mismo. Ojalá fora todo, digamos, o ideal sería que todo isto vertera a zona de... Sí, o ideal é que houbera... Que a parte máis baixa, pero é complicado. Entón, Esperemos que algún día puedas facer. Bueno, ojalá. As cousas van ser parecen imposibles. Non digo imposible. Ojalá sea así, mellor, pero bueno, neste caso, vemos que está cerca do río, ali, onde está, e isto vai a suprimir un cambio moi grande, hombre, pero enormemente unha mellora importante.
e además se pode ampliar incluso de outras aldeas como o Ringón pode ser Vila da Vale. Claro, entón aí entraríamos e logo o día da mañá se hai unha redistribución ali se leva para baixo, ojalá sea. Pero bueno, económicamente son cosas moi complejas, pero bueno, aí eso estamos. Isto é unha mellora importante, moi importante. Bueno, pues nada. Pienso que tal, vamos por aprobar. Despois, o terceiro punto, que é a aprobación do POS plus adicional 1-2026 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2026. Propoño o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Participar no Plan Provincial de Cooperación aos obras e servizos de competencia municipal, POS plus adicional 1/2026 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociales extraordinarios, aceptar a totalidade das bases e solicitar a aplicación da chega provincial asignados aos gastos sociais segundo se indica a continuación, importe 77.183,87, comprometerse a facer constar a colaboración da Deputación da Coruña do xeito establecido nas bases do plan e facultar expresamente ao alcalde para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondiente expediente. No te decir, me toca así como... Nada, no digo nada. A ver... Dono dos tempos, vamos. Sí. Non son silencios. Efectivamente, para aprobar o POS adicional para gastos sociais no que é a partida de gastos ordinarios non hai nada que decir, son todos gastos necesarios, pero igual que xa manifestamos fai un ano cando tamén renovamos esta solitude de axuda, dentro do que son gastos extraordinarios hai unha partida para que equipamento asistencial para poder dedicarlo ao uso das persoas dependentes do Concello de Rois e hai outra para equipamento dos traballadores. Entendemos que neste caso claro, se inclúen unha serie de armarios arquivadores que eu non digo que non fagan falta, pero igual que pasaba o ano pasado coa impresora, entendo que eses gastos poden ser perfectamente incluídos en calquera das partidas ordinarias dos orzamentos xerais do Concello sin necesidade de destinar a axuda específica dedicada a gastos sociais, que é unha partida máis que dentro do que é a partida do Concello de carácter extraordinario, quero dicir, aténdese a dependencia, é un gasto importante, porque temos esta axuda a maiores que se podría dedicar a material para asistencia directa ás persoas usuarias, ás persoas dependentes, como xa puxemos exemplos no ano pasado, pois a grúas, a facilitar o traballo, cadeiras de rodas e demais. Xa sei como van a decir, que sempre que o piden, pois se lle concede, se lle dá e se faz todo posible, pero a dotación, se non se fai a cargo desto, parece ser que a cargo de outras partidas tampouco se fai, entón consideramos que sería máis acaído dedicar esa partida a material ou equipamento asistencial e non tanto a material xenérico como poden ser uns arquivadores, sinceramente. Entón, entendendo que todo o demais é correcto, son gastos necesarios para o Concello, pero ainda así, igual que fixemos na anterior vez, como xa estivemos, pois nesta volta volven a seguir mantendo esa liña e volvemos a volver ás terras. Contaste ya... A ver, eu sempre pregunto polas necesidades que hai e a min o que me transmitiron foi que hai moitas humedades e se vos fijades xa xusto na traga está caída a pintura pola humedade que hai e aínda que se lle que poñamos os obreros do Concello ali tal, a humedade vai seguir pasando e entonces o que son os armarios están moi deteriorados e decían que era necesario facer uns armarios, uns archivadores e todo eso. Entonces, a min transmitironme e eu falei co resto de compañeros e cos técnicos e dixeron de poñeremos esa... pediron presupuesto e foi o presupuesto que deron e decidimos facelo así, non sei... Sí, pero o tema é que hai unha subvención dedicada a gasto social e eses arquivadores se poden perfectamente adquirir con cargo a outras partidas xerais do Concello, porque non hai ninguna limitación
de que diga que eso só se pode adquirir con cargo a esta subvención. Claro, E destinala prioritariamente a medios dotacionais para a asistencia ás persoas que sí que hai moitas necesidades de recursos, ante que vos digades que non é así, pero é así, todo o servizo de dependencia non ten os medios adecuados e necesarios para ir a atender as persoas ou todas máis dependentes, entón, eu creo que é moito máis necesario adicalo a eso e tal, pero non que os técnicos non te dixeran isto. Ahora, o noso criterio, consideramos que non é o criterio a caída. Pero vamos a ver, o tema da grúa que se pediron, non? As dúas grúas, as camas articuladas, cadeiras de rodas e todo eso, non vamos a poder pedir, pideus hai 2 anos, non podemos pedir este ano outra vez camas, porque está o servicio coberto. Eso desde logo vos. Eu estou dicindo o que me trasladan os técnicos. O servicio está coberto. Mira, houve unha persona moi vulnerable, sabes? Unha persona moi vulnerable que se dixo necesita este miércoles unha cama que viña de alta e unha cama articulada, e ese miércoles tiña a cama articulada na súa casa, sabes? E eu entendo que eso é para as persoas máis vulnerables, non? E eu penso que o servicio que está coberto. Ti non tes eso, Constancia? O servicio cúbrese, pero hai moitas necesidades que non están atendidos a ver. Hai unha necesidade de material para poder atendelo adecuadamente, sobre todo para que nos poñan unha carga para as persoas que o atenden. Eu non digo que as persoas están mal atendidas, están atendidas nas mellores condicións posibles e con mellor vontade que fan, sobre todo as persoas do servicio de atención ao fogar. Agora ben, non teñen os medios necesarios para atender as persoas de forma adecuada. Eso se te digo, porque non teñen en todos os domicilios onde fan falta cadeiras de rodas, nin hai grúas para mover as persoas da cama e levantalas cando teñen que levantalas da cama ou para levalas ou para movelas na ducha. En moitos casos, sobre todo nas que se fai a través de empresas concesionarias, esas medios non os hai, que vos diredes, vale, é cuestión de que a empresa tal. Bueno, pois entón hai unha diferenciación no tratamento entre uns usuarios e outros. Se vos limitades a mirar solamente para as persoas usuarias de ROIs que se atenden con cargo directo ás persoas que traballan directamente para o Concello, pois vai haber unha diferenciación de trato. E dizer, non é culpa nosa de que a empresa, pois un pouco culpa sí que será. Tenedes que vigilar como fai a prestación de traballo da empresa. E en todo caso, igual que decides que tenéis unha cama articulada con cargo aos orzamentos xerais do Concello e en gasto social, agora utilizades o gasto social para comprar armarios. A mí, sinceramente, non me des convencer. Pero que non son armarios, non son activadores. A ver, activadores para poner necesario. oficina, vale? Sí, pero non é un gasto. Eu considero o gasto social ao poucos medios que hai que destinaros a partidas que sexan de asistencias directas para as persoas usuarias. É o noso criterio. Pero, perdona, pero que estáche dicindo que ela ten constancia, polo que lle din os técnicos, de que non hai esa necesidade. Bueno, pois entonces pero se ti sabes que hai esa necesidade, ven aquí e di, pois, eu sei que... Pois entonces, ti que queres? Estou lo dicindo. Non, ti estás dicindo que ti sabes que hai necesidade. Onde hai esa necesidade? Porque aquí non ven a xente a decir que necesita. Non, é que é así. Ti dilo. Ela está dicindo que aquí non hai esa necesidade. É dicir, se unha persona necesita e non ven aquí a pedilo, non somos a... É que non somos a pedir. É culpa dela. Non é culpa dela, vamos a ver. Se non me aquí a pedimos o favor. Pero vamos a ir a vigilar nas aldeas quen necesita unha silla de rodas ou quen non. Os servicios sociales. Os servicios sociales. Non. Cando van a facer a revisión anual para ver como se cumple e como se tal, non pode valorar se necesitan máis ou menos medios. Claro, pero que eso xa fan. Que non lo están facendo adecuadamente. Os miércoles. Non, digo eu non. Eu coñezo casos. Eu viña aquí neste pero non me dan vos os nomes das persoas que considero que están... No. En ningún momento, tales son as persoas que considero que estén mal atendidas. A ver, eu non estou pedindo... Estou dicindo que hai unha serie de deficiencias que se dan especificamente e que son unha sobrecarga, sobre todo para as persoas que traballan para as empresas concesionarias, porque hai unha falta de medios. E seguro que se falases en algunha ocasión con algunhas persoas traballadoras da empresa concesionaria,
Nunca empresas. As persoas traballadoras volverán a manifestar e non nos collerá de novas. Nin é algo que nos queda intentar. Cousas que teño falado con empresas, No, as empresas no. son as que poñen o material ese tamén, A ver, eu falei con este Condesa Mamede e dixo, eu se tiño constancia de que a unha familia vulnerable que fai falta unha grúa, son o primeiro que lla pon ao domicilio. Non, pero que aquí non nos veñen con esas queixas, entendes? E os servicios sociales teñen que facer os servicios sociales os miércoles fan sempre as visitas correspondientes aos domicilios e detectarán se fai falta material ou digo eu, Sí, e terán que comunicar a empresa, claro, se non nos suministra. Entón, claro, vos diríades, aos servicios sociais do Concello non fai falta. Bueno, pois as persoas usuarias do Concello de Rois sí lles fai falta. Nos debemos os servicios sociais de Rois. Claro, pero esa empresa calquera traballa para este Concello. Calquera empresa, o sea, tense que dirigir directamente a nós. Primeiro, punto. Si non se, si dijo usted, oiga, é de parte. Non, aquí é de todos. A súa de parte. Home, por favor. Claro. Si de claro, a súa de parte. Co cual, o que ten que facer é dirigirse aquí aos servicios internos de aquí, aos servicios sociais, ou ao Concello directamente. Iso que ten que facer. E non dirigirse solamente a usted. Pode dirigirse a usted, pero non venga, non. Si sabes de algún caso, Hombre, claro. Ten que As as persoas eu sei que aquí da fai empresa falta. non teñen os medios suficientes. Teñen que cargar as A persoas empresa, para movelas da cama á silla. Pero E mira, a silla que lle leva a familia. Todas las É personas así. que estén encamadas necesitan grúa. Claro. pero Tiene mire. tan fácil como están encamadas, sí, pues grúa. É así. Pero a empresa non o fai. Pero Que mire. como Pero como non nos hai dicen, máis. Pero no, mire. Pero que non teñen que convencerme. Eu son aquí, a que lle está dicindo que é a realidade. Eu non teño- Non quero que me convenzan a min de que a realidade non é a que eu estou vendo todos os días. No, nin usted me convence a mí. Bueno, eu estou manifestando a miña opinión. Eu tamén. Estamos valorando Eu isto, non- eu dixen a miña valoración do asunto Eu non me- e que vou absterme desta Vale. votación por este motivo. Vale, pues Pero me non me parece- digan a min que non estou facendo o que teño que facer. Vamos a ver, o que non están facendo o que teño que facer son ustedes. No, de su Punto. mano. Sí, mas a miña opinión sí. Vais a súa opinión, por eso está Claro, onde e está. teño dereito a ter a Por miña eso está opinión. onde Diferente, está. sempre vai ser moi diferente da vosa. Ten toda a razón, pero está onde está, porque a súa opinión é de parte, pero unha parte que usted é interesado totalmente. Sí, e absolutamente de parte, da súa parte. Claro. Non é tanto de parte. Non é tanto de parte, porque solamente aquí estamos falando, estamos opinando e considerando as concelleiras, tanto como eu, como o grupo noso de goberno, que lle estamos a decir que si unha persoa ten alguna dificultad, calquer problema, se ten que dirigir aquí aos servicios sociais ou aquí á alcaldía, por exemplo, pode vir aquí directamente. O cual, se usted ten unha parte que dice que non ten que decir nombres ni nada, me parece moi ben, moi xusto, pero deben de comunicárnoslo que persoa ten alguna dificultad. E usted dice que os traballadores son unha empresa, que se dejan a empresa primeiro de todo, ante todo. E se teñen algún problema ca empresa, lógicamente non me poden manifestar que nós non somos os seus empleadores, señora. Non, pero son os que Entende? se contratan a empresa e as persoas E a usuarias partir de aí que esa empresa teña unha dificultad, podemos abrir un expediente. Pero os traballadores son da empresa. Sí, ninguén o di. Toda a vida, Pero as persoas usuarias Usted son que do considera? Concello. Que? Que son da persona. As traballadores, claro, que son contratadas pola empresa. E os usuarios, Son sí, usuarios do Concello. claro, e esos son os que teñen que dirigirse directamente aquí. E eu estou manifestando que hai unha realidade. a servicios sociais. E aí estamos, a concelleira de servicios sociais, presidente alcalde, estálle dicindo que non ten constancia de nada disso. Vale. O cual, perdón, Pois dejamos con estas cosas a realidade, e a parece bueno, moi ben. estamos de acuerdo nisso. En que? En que as cousas son así como se teñen que desarrollar, ou non? Ou non, ou pode haber unha maior vigilancia por parte dos servicios sociais e unha maior presión sobre a empresa que cumpla o que debe cumplir como contratadora da empresa. Non poñes así a esperar a que un veciño me veña a decir que tengo unha necesidade e eu puntualmente cumprir ya ese veciño como me va a pedir. E os que non me vayan a pedir, ben porque non queren, porque non poden, ou ben porque non saben. Porque un veciño vaya a usted e non veña aquí ao concello. Eso é normal. É porque non vai ser. Pois o normal. Pero entonces o normal, Home, eu penso, vaya a arreglar eu
penso que se a mí me ven un veciño a a decir que ten un problema, eu virei a comunicarlo aquí. o que vexo, Como o que estás me contan facendo? e o que vexo. Se ustedes non viven na mesma cidade que vivo eu, non é culpa a miña, Pero vamos a ver. Cidade... Na mesma realidade. Pero a mí o que me parece grave é que se ela o sabe, que non notifique eso. É dicir, se eu sei que un veciño ten un problema, a mí xa me pasou. Eu veño, mira, non, perdona, eu teño un veciño da Pereira non porque somos poucos, pero veciño de Arbogo que tuvo un problema fai anos. E o veciño non recurría aquí. Pero eu vin asuntos sociales e dixe, este veciño ten este problema porque o sei, porque son veciña dele. E sei, entonces, que ele se preocupara. Pero Begoña, se sabe os problemas que hai en Roi e non ven aquí ni siquiera a decir esta persona ten este problema, solucionarlo, jolín. Esto bueno decir No, algo bueno, a mí non tens que decir. Vale, Que estás dicindo que non podes dar nombres. Entonces, tentas que ir a asuntos sociales e falar cas técnicas e decir, mira, sei que esta persona ten unha necesidade. Por favor, mirar por ela. Pero non o faz. Entonces, por que non o faz? Porque vas aquí a nada, bueno, eso. A ver, a facer vos nada. tens que oír a realidade e que non queres vivir nese mundo maravilloso de Queres que non hai bonito, problemas pero con non hai os así. Rois. Si realmente hai un problema, ven Sí, e yo sei. comunícalo. Comunícalo. Pero o problema é que isto non pode gobernar vos. Eu veño aquí a decirvos que hai ese problema. E que o valoreis. Cando teña unha cuestión persoal miña, e teña que vir a chamar xa mirei. investigador Non privado me e por a vida que decir nada. por las aldeas a ver quen ten o problema. Porque se non o sabemos, pero ti Pois sabes. que non te sí, Pero que ti vos sabes. sabes. Pois se sabes, comunico. Pero vos tamén o sabedes. No, eso nada. Pero como vas a ver? Como vas a ver? Eu non sei na casa do resto da ciudadanía como vive, ni o que me fai falta. É que Se ti non sabes- veñen aquí a reclamar, Claro, ti sabes é dun imposible veciño, que nosotros yo sepamos. sabes. Os servizos sociais Ahora, van a facer non é solo- revisións aos domicilios. Perdona un momento. E Non saben é se hai solo- problemas de mobilidade ou non. Non E é saben só se o teñen a problema que casa ou hacen nas non. casas. Non é só o problema que hacen na casa. Usted saltou Sí. facendo referencia a xente obrera dunha empresa privada. Pero que traballen nesas casas. Pero que traballen donde queiran. A min que me levanten a señora, que me limpen, que a volvan a deitar, esa está. O resto, se non teñen medios, é cousa do obrero que a empresa. Nada máis. Aquí só ten que vir unha persona que non a atendan dela. Ten que vir aquí e dicir, oye, mira, teño este problema. Pase isto. E nós tenemos que mirar de falar ca empresa, de cambiar ou o que sea. Ahora, nós non somos quen de mirar por un operario que está contratado por A ver, pero o operario, no fondo, é o atacante. E a outra parte é a persoa usuaria, que padece esa falta tamén de medios. E iso sí que vos corresponde. E os servizos sociais, cando van aos sitios, aparte de valorar a evolución, pode valorar os medios que hai nesa tal. E pode preguntar, mira, e cando tal, como se levanta a esta persoa da cama? E traen ou non traen o antes? Aquí non o traen, é dicir, Vale, entón sabedes que non hai eses medios por parte da no, sabemos que non hai problema. Non hai problema. No, Vale. elas si fan esas investigacións Segundo e vos- nadie lle protesta de nada, é que non Pero hai porque se non problema ou a xente non quere dar o problema. É dicir, non o di. Elas si se van a unha casa e esa persona maior ou esa filla lle di a elas, lle di, no, estamos tendo un problema porque a que nos está atendendo, pois está atendéndonos mal. Entonces virán aquí e dirán, mira, hai este Pero problema. vos sabedes que Pero non hai, non hai, o estándar do que é ben e do que é mal atención. Ai, así non sabe se están tratando ben ou se están maltratando. Pois non sabe en que momento teñe que ter unha grúa ou a máis necesaria ou non, ou e a en xente que sabe momento vir aquí, sobrecarga a xente a sabe tal, vir ou aquí. cando está trasladando ben ou non ao usuario da cama ou tal, ou está cogiendo ben ou non. Eso A coñece xente todo sabe o vir mundo. aquí para solicitar unha axuda, non sabe vir aquí para dicir que están tratando mal. Non estou Ou que ten falta de disto, ou que ten falta do outro. A ver, Vamos a ver. Igual, sí. Non vas a chegar a Bueno, ben, vamos a suficientemente de rápido. Non se preocupe, pasamos aquí a... Perfecto. ao portador. A ver, a nosa opinión. Patricia, leña. A nosa opinión vai máis ou menos na liña de Begoña, do PNG. Quero dicir, consideramos que unha subvención, vamos a chamar así, para financiamento de gastos sociais extraordinarios debe ser para cubrir gastos sociais extraordinarios e non ordinarios. Entón, tampouco entendemos moi ben o dos archivadores, armarios archivadores, aínda que pode ser necesario, que é. Pero non entendemos aquí. O que comentaba Begoña,
é unha realidade, quero dicir, se non escoitáchedes as traballadoras que van ás casas, sí que manifestaron, sí que teñen grúas, pero teñen que cargar no coche, canto tempo van ás casas? É dicir, vos calculade, vos sabedes perfectamente canta asistencia dan nunha casa. Teñen que baixar a grúa, que pesa, podo asegurar que pesa. Igual que que chegar a unha casa, subila polas escaleiras, porque igual a persona está na cama, no piso de arriba, tens que subir a grúa, sácala da cama, baixalas polas escaleiras e tens que marchar. E entón queda a persona, pois igual sin alimentar, sin bañar, sin prestarlle o servicio. E ese é o problema. Entón, non podedes decir que non sabedes, porque a nos ese problema sí que se nos transmiteu. Co cual, se nos transmiteu a nos, estamos seguros que a vos tamén. Notificalo as dúas, o lunes a primeira hora notificalo. Tamén nos E dades notificaron nombres para que vayan a esas casas e que se cercioren de que que hai personas que teñen a dependencia comunicalo, que resulta que tanto unha como a outra, comunicalo, porque me parece moi grave que algunhas estedes enteradas e que non comuniquedes e non nada. creo que isto non o sepades, porque sabémoslo todo e entendemos que vos tamén o sabedes. Que está o usuario na horta, echando as patacas ou plantando ou o que sea, e a outra limpiando dentro. Quero dicir, supoño que o sabedes, porque a nos queixáronsenos, e se nos queixan a nos, tamén se vos queixan a vos. Normalmente que se queixan a vos non suelen dir moito. Pero bueno. Os traballadores, as traballadoras. Quero dicir, Eu non sei. é tan fácil como preguntar. E despois, servicios sociais nas visitas, a mí non me podedes decir que non poden saber que o usuario está en cama de tal, non? Porque iso é de vista xa. Se unha persona está encamada, xa o ves. Pero ti dixeches, non? Leva a grúa. Pero se leva, quero dicir, non é factible andar movendo unha grúa dun domicilio a outro. Entendedes? Teñen que querer o tempo moi curto. O lógico sería que houbera neses domicilios que fai falta a grúa, que houbera unha grúa. Quero dicir, eu teño unha veciña, que é veciña mía, que sei que está encamada e que, pois, o fillo máis a traballadora levantan, pero son dúas persoas que están a levantala. Hai necesidade? Podería ser útil a grúa? Sí. Que pasa? Dan a levantado esta delgadiña, vale, perfecto. Pero, se houbera unha grúa non podería utilizar? Evidentemente que sí, porque está encamada. Que levantan pola mañán e cando lle vai á noite, volven a deitar. Quero dicir, entón, poño ese exemplo como podería ser outro concello para os veciños que teñan e que non teñan que mercar. Por exemplo, sería unha boa alternativa e ese post podía dedicarse para iso. Pero bueno, é unha opinión, non quero dicir que isto sea, non sea movible ni nada. Nos consideramos que os gastos sociais extraordinarios deberían ser eso, extraordinarios, e para cubrir isto, pois, resulta que agora temos 20 personas encamadas en Rois, pois igual necesitamos 20 grúas. E é ben. Es un supuesto. É un supuesto, é un exemplo. Ahora mismo temos dúas. A ver, os gastos témonos suficientemente cobertos. E isto é un gasto. Despois, o da traballadora fai falta. Non é un gasto extraordinario, nin é un feito extraordinario, é estructural. É dicir, en servicios sociales fai falta unha persona todo o ano. Pois igual, esta non é a opción de estar aquí 9 meses cada ano. Igual, tiña que estar todo o ano. 12 meses, 12 meses, 12 meses. Independientemente que despois se cubra o salario con esta subvención ou outra. Pero xa está. Bueno, ten aí uns períodos de descanso, pero sí, é dicir, o lógico sería que claro, que se cumpre, que as cousas son, a ver, temos que se sacara unha plaza que se un servicio social, claro, os servicios sociais que están para mí perfectamente estructurados e funcionan moi ben. Eu non digo que funcione mal. Exactamente. Ahora, eu digo que se necesita unha persona máis que hai que sacar unha plaza e cubrir esa plaza. Esa plaza está coberta. Está, Non está. Por qué? A ver, está e non está. Bueno, non sei a que se está ou non está. Está durante uns meses de cada ano.
Bueno, E o que digo é que estea como un traballador máis. pero está coberto. Ti entendes? Claro, no, Que decir, é que non é tan complicado. está é algo difícil. É que está igual 10 meses, outro ano está 8 meses e outro ano está 7 meses. Pero os servicios sociais funcionan ben. Pois A ver, digo, funciona ben ou non? Según elas, son insuficientes ainda Elas así. quen? Según estes O informes. informe de que se presentou. Quero dicir, según este informe, non é a miña opinión, son insuficientes e, por tanto, non está ben. Pero vamos a ver. É dicir, Si a persona que temos a maiores funciona ben, e todo que funciona ben. nadie, pero ainda así insuficiente, porque cada vez hai máis necesidades. Bueno, E resulta que estamos cubrindo con gastos sociais extraordinarios un armario. Pero, non, home, non é o caso. Entre outras cousas, son 4 armarios, Vale, perdón. non é o caso, non. Estamos mirando... Pero a é ver, que pero estamos, a ver, o tema dos servicios técnicos nos están dicindo a nós que fai falta cubrir eso. A maiores de todo está coberto para eles. E nos debemos asuntos sociais. para elas fai falta incluso máis personal. Bueno, según pero o o que personal non dicen. ten nada que ver con este. Vale. Entón dice que fai falta isto, e nós, lógicamente, está ben coberto. Despois Y a eso asignación para gastos de luz tampouco é excesivo. Bueno, Non sei se cubre a necesidade bueno, ou se despois se exactamente. tira do outro lado. Igual está Como ainda cuberto, non pues presentaron os orzamentos, non Sempre, sabemos. verdad, é que nunca quedou ningún caso dunha Ah, familia vulnerable. nadie. Claro, porque pagar entendo que cubrides igual como sempre, outro... igual que caso de alimentos, Claro, caso de eso está. actividades, O de alimentos está todo. aumentado a Entendes? partida, Claro, lóxicamente, pero con lógica. claro, pero bueno, que quero dicir que non temos outro conocimiento de nada, o noso conocimiento é a onde chegamos e cubrimos. De todas formas, sí, a nosa opinión é que sería mellor invertilo en grúas. Por exemplo, eu as grúas vexo as necesarias, porque eu creo que dúas non chegan, pero é unha opinión. Pero bueno, Pero porque tamén vexo que hai personas que non a están utilizando, pero que en realidade a necesitan. Bueno. E que se atuveran sería maravilloso para elas, pero ainda non o saben, seguramente. Bueno. Pero, porque así podería ir máis veces á cama, é dicir, podería haber máis trasvase, sería máis fácil. Pero, a ver, si Servicios Sociais nos dice isto, nos Pero Ramón, que tan cumplimos. fácil como ir a limper, está encamada. Pero quen vai a Servicios Sociais? Claro. Que estou dicindo eu? Sí, Si sí, Servicios sí, Sociais sí, nos sí, dice sí, isto, sí, jolín, Sí, pues sí, eu que as está... traballadoras tamén son traballadoras do Concello e tamén se lle poden dar certas indicacións que para eso son ese tipo de goberno sobre as necesidades que teñen que observar e sobre Nos- optimizar. Non son, vale, tenemos conhecimentos técnicos, pero as decisións tamén son de carácter político. Correcto. Porque Porque un caso, pero aquí basado solamente no que dicen os técnicos, non. Os técnicos acompañan Nos as dedicamos- decisións nos- que vamos a podedes ver, vos a nos impulsar que- cambios e nos impulsar dedicamos- melloras. Que para iso estades. De que moitas veces, porque, bueno, eu supoño que eso que tamén non sabemos vos, moitas veces ti sabes de unha persona que o necesita e vas a falar con ele E non cho quere. e non cho quere e non hai maneira de entrarlle na casa e Na tenes nosa- tía de na merda nosa hasta as casa- orejas. Na nosa casa houve unha Pero señora sabedelo ou non? Porque un ano e sabes que pico así. ou máis que xogaba con ela, facía trompos con ela, porque a miña abuela non lle dixera que sentaba con unha silla de rodas. Hai moita xente que está mal, que seguro que sabemos todos un millón que outros, que non xa quere, non lle dixías a miña abuela que collía con unha grúa. Collíamola nós, pero a grúa non, porque non cho quere. Moita Pois teñe que xente. pensar que igual... É unha silla de rodas que nunca se sentou nela, nunca. E deronnos o primeiro día que pedimos. E non estou falando no aire, estará ben escrito ainda, é verdade. A ver, Hai moita xente que non é que chegar ali a gobernar. A túa, efectivamente, a túa silla de eu rodas, que non penso xa que, quere. por exemplo, alguna Esa persona leva a querer seguro que necesita, pois, Eu creo que- unha grúa, pero se a familia Sería tan fácil como Ti sabes a alguén que se preguntarle ás pide- traballadoras. ti sabes a alguén que se pide unha As que grúa mellor que la saben teña? son as que van cada Mercedes, día a ti casa sabes a alguén que se pide unha grúa que la teña? traballadoras teñen que dirigirse Sabes a alguén que se pide unha silla de rodas que non teña? Non, non te, o sea, Pero non sabes hai que que dirigir, ter pero absolutamente alguén ningún trato sabes das traballadoras. que mandaron Eu Temos penso que que dicir estas- as unha non hai persona ninguén que que non necesitaba teña. para cama Non temos articulada, trato. entendes, Non é. para este miato, Non temos encargadas. Mais breve ao E era contrario. un caso de unha persona que todo o mundo, vos
todos os conocedes, porque era daqui de Reus, e era un caso moi vulnerable, sabes? Pero eu penso que se intenta facer o mellor posible, sabes? Neste caso, vamos a esto. pero... Vamos a votación da aprobación. Nos abstémonos tamén. Abstención. A favor. Bueno, tanto protestar Digo eu, é que tanto rollo para él. mi máis, eu de ser. Vamos. Perdona, pero as que vos liaches despois de vos. Non é liarnos, é simplemente que, bueno, Ai, que bueno que... Pero bueno, cuesta escoitar determinadas cousas, entonces que pero decir... por Vale, favor, está con no se por favor, preocupe. cando se pares de algo crítico, porque isto, a verdad que é grave, que comuniquedes, non a nós, que nós non temos por que saber eses datos. Pero hai un departamento para saber esas cousas. Pois eu fago, pero non considero que vos tamén teníades que facer. A mí unha veciña miña dixo que o ave estaba mal, pelo amor, non? Pero, dixo que a cama articulada... Veu aquí, levarme a cama outro día. Oxe non te, ainda que non te diga, ainda se te enteras, sabes? Despois, E o outro día levaron. Que a mellor vía de comunicación é que as traballadoras cas que van ali cada día. Cas que teñen que levantar o peso, básicamente. E facendo políticas xerais, preventivas e comunicativas, non dicindo a xente, se estás algún problemiña, ven aquí a pedirme e que o levamos para casa. Pero vamos a ver. Para eso, Vamos a ver. Non é pedir informalo porque isto velo ti así de acordo. Perdona, pero eso creo que... Isto velo ti. Por eso non me a pedir, porque non se debía pedir, por favor. 4.700 habitantes, o que somos é unha parte, unha xente cristi, pero non todo o mundo opina como a ti. Senón ímonos para adiante, ímonos para atrás. Tal cual. E como vos dixo a verdade... No, pero como digas ti, é como antes dixeches que vivías aquí, sabías, todos vivimos aquí, sabemos máis ou menos o que hai. Pero vos vedes unha realidade e eu vexo outra. Bueno, ti ves a túa. Non, eu vexo Non unha vemos realidade. que traballamos, e non negamos nada a ninguén. E estamos indo cada día. Dejadeslos a que vos interesan dejar. No, eu non nego nada, nin ao Bloque, nin ao PSOE, nin ao PP, a ninguén. Para mí todo o mundo é igual. E traballo para nós, non traballo para o meu interese. Pois eu creo que non está a Non, pois non, estaba faltando o respeto. Vale? Acabou o seu tema. Acabou a Navidad, navideño. Vamos, Capucho, Vamos a empezar agora mesmo. Punto número 4. Corrección de erro material no núcleo rural de Sorribas tocante a delimitación de equipamento religioso e cementerio parroquial. Propónse aprobar a corrección de erros materiales descritos nos documentos técnicos ou xurídicos incorporados aos expedientes referentes á delimitación de equipamento religioso e cementerio parroquial de Sorribas. Para a sustagrafía do plano de ordenación renove o contido de memoria justificativa de catálogo de visión e a realidade física notifica esta acordo a Consellería competente e publicar esta acordo no boletín oficial da provincia e no diario oficial de Galicia. Bueno, ten a palabra a ver, como tampouco sei cal foi o feito subxacente que deu lugar a isto, por supoño que se descubriría en base a algo, entón non me dou tempo a investigar moito a cuestión, pero teño que decirlo. A ver, a priori non me parece mal, se efectivamente hai ese erro, si se pode comprobar que a titularidade efectivamente, porque parece que a parcela correspondente ao Feriniterio está mal recollida no peixón que corresponde con o catastro ou viceversa, e o mesmo con o Vía Cruces, a priori non estaríamos en contra. Agora ben, como non coñecemos precisamente eses feitos subxacentes que nos gustaría explicar en base a que se deron conta ou por qué ou para que queren corregir se hai algún tipo de iniciativa futura pola cal se quere facer esta corrección, estaría ben que non nos informaran, a parte de mandar tal. Digo, non sei se hai como se deron conta ou se iban a facer algo, se deron conta deso porque iban a facer algo ou hai alguna competición pendente, non sei en base a que se descubriu este erro. Digo, non sería así por revisión de oficio, digo, sería No, o que se mira é que unha xente que ten un lugar ali ao lado, tanto Vía Crucis como do que
da parte da escuela comunitaria, e hai unha parte que non é urbana e está dotacional. Entón, esa parte dotacional é, por exemplo, de a religiosa. Uso dedicados para unha vocación. Claro, para unha, digamos... Un fin religioso ou un fin... Non, neste caso, o cementerio, por exemplo. É claro, o cementerio neste caso está do outro lado. E aí non tiña esa parte. Ten unha parte pequena, collida xa o cementerio, o novo. Esta parte de aquí, que ten casas todo, entonces aí é onde se ve que non se pode ampliar as casas, para aquí para baixo. Entón, que significa? Que, jolín, si un do Vía Crucis, que é un tema de que ten casas ao lado, por exemplo, por un lado, un da escuela, ten unha parte que é dotacional, cando realmente ten casas ao lado mismo, ten casas aquí ao lado, aquí a un lado, un hogar, esa parte é a que se pretende cambiar, que se dan conta de que non ten sentido ese dotacional cando ten casas, cando o cementerio está do outro lado. O cementerio está na parte contraria, e para poder ampliar o cementerio se pode levar ali. É un cambio. O sea, ten casas, que é un Vía Crucis, pero ten casas ao lado todo, e a escola unitaria e todo eso. Que significa? Que este suelo dotacional que está aquí non ten sentido cando no cementerio se pode ampliar, que o terreno todo no que se coloca outra vez é da iglesia, é propiedade da iglesia. Non estamos falando de outras fincas, é da iglesia. Claro, como a dotación da iglesia, non? Claro, é da iglesia, onde está a mí. Esa parte é onde está o cementerio abaixo. Esta parte quedaría da mesma finca da iglesia. Da mesma finca que queda como dotacional para poder ampliar o cementerio, o día que se queira, e esta parte de aquí que ten casas ao lado, cantidad delas, en pequeno, pero bueno, ten cantidad de casas que se pode ampliar para baixo. O sea, estas fincas, incluso que non son moitas casas, que é núcleo rural, necesitan un ámbito geográfico, vamos, un tema de metros cuadrados. E non é fácil poñer moitas casas aí, pero bueno, as que se poden poñer, que poden poñer unha casa, e o suelo vai para aquí, porque senón aí non se pode edificar. E se ve claramente que é un erro, porque non ten sentido que onde está o cementerio non se pode ampliar o cementerio, e do outro lado se pode ampliar. O sea, non ten sentido. O cementerio non vamos levar as casas dali. A ver, non ten sentido, vamos. E é por eso, aquí. Esta parte, esta aquí, esta parte, este é o cementerio. Este é a finca da iglesia, onde está a mí. No, sí, a ver, o que eu entendo, e pode, tal como está no papel, parecer lógico e ter sentido, pero a mí sigo sin ver, salvo que haxe efectivamente xa algunha petición encima da mesa que non poida ir adiante, efectivamente, atendendo a esa calificación do solo actual, que se motive, o sea, cal é a motivación de que se procede ese cambio agora. Efectivamente, se está falando xa da posible ampliación do cemiterio ou se xa hai algunha solicitude de licencia urbanística que ustedes estean valorando e que sea proceso correxir isto. Digo, porque que haxa un erro, sí, pero que dificulte poñer casas, bueno, como usted dio, de poñer casas 2 metros, aí vai ser un pouco máis complicado, salvo que se gregue xa fincas as que están agora de titularidade xa de outra xente, non sei. Eu sigo sin ter a información completa de cal motiva. A priori non nos parece mal, pero eu na votación de hoxe vamos a absternos porque eu non teño claro cal é a motivación que suscita este cambio. Que se pode falar. Si tampouco sabemos si, ainda que a priori son fincas que beneficia, si pode haber algunha persoa, algunha outra persoa que poda estar en contra. Entón, queremos falar primeiro coa veciñanza, que nos conten o seu parecer, e en función de eso, se isto logo, non sei se en algún momento ten que volver un novo pleno, entendo que non, que é somente unha modificación, pero para futuras decisións falaremos. Pero neste punto agora mesmo, nos non podemos manifestar ni a favor ni en contra. Vale. Miña palabra. Miren, está moi acertada neso porque ao final é evidente que hai un feito
subyacente, porque hasta que non se ocorreu do día para a noite, nin por moito menos. Evidentemente, supoño, estos son suposicións, que será por ampliación do cemiterio, que necesitan o cambio da catalogación do terreno. Imagino que é por eso, aunque se me ocurre tamén outra opción, pero bueno, imagino que será por eso. En principio, me parece ben, porque se decide o terreno é efectivamente ser unha finca completa, que ten unha línea ao medio imaginaria que divide unha categoría do solo noutro, é lógico que se faga a corrección e que poden ampliar o cemiterio. Eu, o que quero, o vou dicir, recriminar, é que eu levo anos dicindo que o peixón está mal. E usted leva anos dicindo que non está mal. E isto dá a evidenciar que o peixón está mal. E que igual que pasa con isto, hai milleiros de xente aí fora, ustedes que dicían antes, nesa discusión que tenen de ano novo, pois eu digo yo aquí, tamén din a diario, cando se vai cambiar o peixón. Eu estou dixendo varias veces. Falamos de cambios parciales, cambiamos, podemos facer unha modificación parcial, podemos buscar miles de fórmulas, pero é máis que evidente que hai problemas co peixón, e que a xente non pode construir non quer construir. Este é un problema dos moitos que hai. Eu estou de acordo en que corrixan, porque é bo para os vecinos. Evidentemente, quero se correr unha situación que causa un perjuicio aos vecinos e queren ampliar o cemiterio, que se non que queren ampliar, pues, cámbiase. Está ben que o propoñen e nos está tamén moi ben que o apoyemos, que o vamos a ampliar. Pero claro, que isto non cae en saco roto, é dicir, isto aquí moito máis alá, non nos podemos quedar, bueno, pues como piden os vecinos de Sorribas porque queren ampliar o cemiterio, é algo que non só é que sea positivo para eles, senón que é popular, o quixiro de algún xeito, pois facémoslo. Pero que me veña fulanito de tal, que ten fincas á vida das casas, en zonas urbanizables, e non pode construir, pois hai outras urbanizables no medio da nada, que non teñen nin agua, nin nada. Eso usted sabe que é así. E se non sabe, que non mire aquí. Entonces, bueno, pero fai mirar aquí. Entonces, eu o que non quero que caen en saco roto, ustedes piden isto, pois eu pido que lle den unha voltiña ao peixón e que hai que ir modificando o peixón, porque aparte poñeu por aquí a data do ano que é 2002. Vamos para un cuarto de siglo. O plan xeral, xa lle comentei varias veces, estamos... Sí, ten dito que é moi bo plan xeral. No, o plan xeral, vamos a ver, esta é unha modificación puntual que se ve que hai un erro. Hai moitos erros, pero os erros vanse corregindo a medida que aparecen. Lógicamente os erros corrígense. Hai un erro, o problema é cando usted está equivocado non rectifica. Eu tamén. Claro. Igual está equivocado non rectifica. É que non rectifica. É que usted o problema que non rectifica. Entón, se non rectifica, que hai moitos erros na persoa e non rectifica. Entonces, nós, a ver, xa temos encargado, lógicamente, porque os tempos van cambiando. A mí tamén me van en contra da modificación. Os tempos cambian e nós estamos buscando unha fórmula, xa eu dixen varias veces, que, claro, unha fórmula importante. Magistral. Bueno, a nós normalmente son boas. Non magistrales, pero presumir, pero si son boas. E son fórmulas boas. En este caso, vais unha corrección moi importante, que é algo importante. É unha cousa pequena, fixo isto outra, cando foi ali, por exemplo, no tema de quitar unha problema que había, ao lado, oye, ao final, logrouse algo importante. Que é difícil eso, ou aquí, cando o plan eólico tamén, había un problema con unha corrección de erros de distancia que se nos manifestou e fomos que han de corregir é unha inversión moi importante que está facendo aí. Bueno, pois é importante eso. Pero bueno, o que lle digo, que estas cousas estamos en eso. Depende do poderío que ten esa persona, facémolo ou non facemos. Non. Xa verá usted, non. A mí importame tanto uns como aos outros, importame todos, e por eso digo. Por eso digo, a mí me afecta personalmente, gracias a Dios, pero sei que hai moita xente que lle afecta. O padrón que aprobamos, creo que foi no pleno pasado, entre outras cousas, tiene unha caída de novo, depois de tantos anos. Eu levo moitos anos dicindo que un dos grandes problemas dos moitos que hai en Rois é que a xente non entra en donde construir vida. É así, é unha realidade. Se usted quere seguir negando, usted recae sempre nos mesmos errores, por mí. Eu non anego, digolle eso, que non anego, porque estamos, nós estamos, lógicamente, estamos facendo temas puntuales, como neste caso, que se ve claramente que hai un erro, porque non ten sentido ampliar, non hai unhas casas, o cementerio é non dai o
o cementerio non ter nada, é que non ten sentido. O cementerio tense que ampliar onde hai un cementerio e onde hai casa non ter casas. Está claro? Usted entende Eu iso? eso entendo perfectamente, Bueno, así me gusta, vale? Pero, igual que entendo eso, pero que os entendo que... Veixo que polo menos entende algo. Home, entendo bastantes cousas. Vale, pois é importante. Que entende algo. Non empecemos así. Eso, entende algo. O jolín é que se ve, claramente. Se non se Pero non leve... Ahora, o que estamos a comentar. Que é importante o resto? Sí, e nos estamos a traballar en eso, que se fai, que non é tan fácil facelo en 4 días, pero que vamos a dar unha expansión importante, Rocha, e teño digo varias veces. Off pleno, pero tamén eu digo aquí, non hai problema, vale? Esperemos, pero vale, eso moitos anos, creo que estamos en eso. A primeira vez que solicitei un pleno, creo que non estaba nin Patricia aquí. Pero foi cambiando todo. Non fai moito tempo. Bueno, eu levo, cando acabe isto, levaré aquí 12 anos, eu creo que xa desde o 12 anos. Sí, esta legislatura creo que vai tirar para 12 anos que eu volto aquí. Ramón, xa me leva moito aturado. Levámonos ben, pero temos opinións contrapostas nestas cousas. Bueno, pero todo se pode arreglar. Bueno, você teña en conta, hai que modificar a opción. Xa estamos en... Vamos a votar, a ver. Abstención. Abstención BNG. Nos a favor. A favor. Señor secretario, tomo nota. Sí, sí. Vamos entonces ao quinto punto, que é robos e problemas. Ten a palabra a portavoz do BNG. A ver, vamos a seguir con esta polémica de que nos vemos un mundo diferente, pero é así. O primeiro robo ten que ver porque a xente trasladounos diferentes preocupacións en relación con permisos, aparentemente permisos, outras veces sen permiso, que se permite realizar fechamentos e obras próximas a estradas. Sí, estou explicando o robo. O robo que voy ao final despois explicar. Nalgúns casos solicítase o retranqueo, outros non se solicita, entón os veciños non entenden por que nunha mesma estrada, nunha mesma liña, a algunhas persoas que les permite levantar o cierre onde estaba, sin retranquear, e a outros, sin embargo, que non hacía que non permiso, se lles di que teñen que retranquear. E tamén teño múltiples exemplos. Entón, o robo sería que apliquen unha normativa transparente e clara para todo o mundo. Porque usted aquí me ten reconhecido no pleno que eso ustedes o fan así a outro tipo de entender, en función se ustedes entenden que a pista é suficientemente ancha ou non. E ustedes o dixo aquí no pleno. E como comprenderá, eso non é unha norma que dea seguridade xurídica ás persoas, de saber cando teño que retranquear ou non. As autorizacións danse... Sí, de brincadeira. Sí, pero según él non. Eu entendo que os que van sin retranquear van sin permiso. Entendeu, non? Que os que non retranquearon non teñen permiso. No, porque aquí se lle preguntado se determinadas fincas, determinados cierres teñan permiso e eles que sí, pero que non se lle mandaran a retranquear porque a pista era suficientemente ancha. Vamos a ver, o retranqueo ten aquí unha normativa que cando se dá licencia e é por lei. Cando se dá licencia, pero para arrastrar, cando damos licencia, lógicamente. E se non ten que haber unha denuncia, polo que non, por calquer problema. Pero que son as de arreglar, hai obras con licencia para arranxar feches nos que non se lle manda a retranquear. Porque xa existe. Como? Non. Bueno, non temos retranqueo, non deberían esperar má denuncia. Deberían actuar de oficio, porque é algo que afecta ao que pode ser o uso público. Pero vamos a ver, se unha persona non ten licencia, isto é un problema. Pero non, digo que... Se unha persona non ten licencia, o normal... É que esperan unha denuncia. É o que está dicindo. Se non ten licencia, fai un retranqueo, e nadie se entera, por exemplo, está lá non sei onde, e nadie o sabe, lógicamente, habrá que mirar que persona. Sabemos que, neste caso, o Concello sempre actúa entre comillas do oficio, pois vai dar que esa denuncia. De feito, nas actas da... No, de oficio non, vai ser denuncia. Sí, pero non, oficialmente, administrativamente somente hai unha alternativa ou outra. Aí, non, o sea, a que se coñezan por vía de denuncia actúa do oficio, formalmente, o procedimento é o mesmo. Entón, hai un montón de casos agora mesmo de paralización de obras, que dixo eu que non serán casuais.
Vamos a ver, esas comunicacións que se fixeron así, efectivamente, se non houbera determinadas denuncias, se estaría deixado actuar vulnerando a legalidade. Vostede di que ten o Concello, que a mí non me consta que se apliquen. Vale, aplicar a normativa de retracción. No, que se aplique de forma clara e igual para todos os vecinos e veciñas. No, aplícase, bueno, é un robo, xa eu digo. Sí, eu robo de que faga iso. Pero vale, moi ben, estou dicindo que se fai todo ben. Pero bueno, igual, usted robo. Home, por favor, non, por favor. É que vamos, para dicir que está ben, este é requer. Home, a ver, Ramón, en serio, sabes que hai moitos casos que están arreglando os muros e non iban a cuneta, joder. Os arreglos, os arreglos, non te has que... Bueno, a ver, vamos a ver. Pagan o robo siguiente, a ver. Por exemplo, cando se arreglou este de aquí, que caeu, non o moveron do sitio, fixaron no mesmo sitio. Ademais, a falta que facía retractar. Pero habrá que atender a si hai efecto de patrimonio por eso. Pero hai casos que non están... Bueno, a ver, vamos a ver. Minuto de gloria. Minuto de gloria, perdóname. Eu levo que falado máis neste pleno hoxe do que falou vostede. No. Levo moitos minutos de gloria xa. A ver, dígame. O segundo rojo ten que ver... O que? O segundo rojo, fala cojeada, pero entendendo usted. Cual non? Bueno, a ver, se puede. Vale. Ten que ver, despois da aula que se fixo na pista que vai a Francelos, ao chegar xusto á aldea, vindo desde Rois, onde se pode coller a bifurcación para ir para Bastavales, ou seguir de frente cara a igrexa de Ribasar, agora, antes non estaba, pintaron unha serie de rayas discontinuos para poder subir para arriba. Cando se mantén ao mesmo tempo o stop, cando se vende a igrexa para aquí. Tradicionalmente, a xente da que viña de Sorribas para aquí facía o stop e esta vía era preferente. Pero usted fala da que vai á iglesia. Xusto, chegar á iglesia a aldea de Francelos, vindo... De Francelos. Non, mantén o stop ali. Mantén o stop. É equivocado. Claro, porque eso tedes que quitar as... Pintar na cor de negro. No, están discontinuas. Así, pero mismo, conforme coño para os tabales. Pero equivocaron se daquela que deu con eles e tiña, e por iso que se iban pintar de negro. No, están discontinuas. Pero así sí, como con rayas, como cando pides unha línea discontinua na tal. Entón, claro, eso dá problemas. Primeiro, xa o stop, moitos saltan, pero ahora desde que estáis esas líneas, dá a sensación de que a principal é a de abaixo. Entón, de feito, teño pasado de que hai coches que paran a facer stop aquí a esperar que veñan de frente para poder coller para arriba, porque como ven a liña discontinua... Porque xa, como eu li con eles un día, o ingeniero dixo, isto agora dá unha pouca pintura porque equivocaron a pintar. Sí. Dá unha pouca pintura negra para que non se note. Pero está, o sea, vense as rayas de forma discontinua, é como que indica que a principal é a de baixo, e é contradictorio porque os que veñen de frente teñen un stop. Entonces, para que se con iso... Pero a mellor é cando lle deron información a usted. Home, ainda pasei o xeito ali. Bueno. Dicindo que a mellor... Cando vou yo a casa, sempre vou polas pistas, normalmente. No, digo eu que... Claro, cando vou a pistas. Cando vou a Santiago, vou polas pistas sempre. Madre mía, pagas, non teño máis rojos, pasamos ás preguntas. Este xa vai ser outro tema que para entredados, vamos a ver. A primeira pregunta ten que ver co servizo de recollida de lixo. O que é? Co servizo de recollida de lixo. O que? Como que o que? Pois, que nos... a pregunta, que di? Sí, porque dixo, a ver, toda a última información que recibimos é pola prensa. Nos parece moi interesante entre as cosas que está negociando o Concello por fora e incluso a veces a través de concelleiros de outros concellos antes que do propio Concello de Rois, pero gostaríamos saber cal é a situación actual na recollida do lixo en relación á mancomunidade e cal é a alternativa que está barallando, según vostede dixo na prensa, para aplicar no Concello, que nos dé a información. Bueno, pois nos, a realidad é que estábamos
sujetos a unha mancomunidade que alguén nos impuxo meternos aí, quizá mellor por non sacar a concurso o que era a recollida de lixo no seu momento. O sea, ahora tampouco vai facer, porque é facer unha asociación. Entonces, no, pero bueno, a ver. Usted acaba de decir que se vai asociar con outros dos concellos. Eso é igual que unha Usted acaba de decir, mancomunidade. non, estou dicindo ahora mismo. Sí. Vale, acaba de decir, usted falase é outra cousa. Eu estou falando, usted díxeme contestar. Estou falando do que dixe na prensa. Estou contestado usted a pregunta. Sí. Vale. Entonces, nós, lógicamente, de moto propio, levamos un tempo xa fora da mancomunidade, un tempo, nós non consideramos axustado a dereito que estemos aí dentro, e, lógicamente, nos vamos aí, xunto con Cesures, que tamén creo que se vai. Vale, e nos dixeron que se non éramos membros de pleno dereito, como socios, co cual nós non queremos nada con esa sociedade. Ao contrario, alguén ten que dar explicacións porque hai tantos problemas nesa sociedade que nós non éramos membros, que éramos simplemente usuarios, e alguén terá que dar explicacións por que. Nós simplemente non queremos saber nada desa sociedade. Nada. Ao cual nos vamos aí e nada máis. E nos deron plazo uns meses para, lógicamente, para licitar, e nós vámonos a ir, igual que a planta actual, a Sogama. Insisto. Vale, estamos contestando. Non está contestada. Eu pregunteille... Usted preguntou, eu contestei. Non, usted empezou a recordar tempos históricos baixo unha perspectiva moi parcial da situación. Entón, na prensa dixo que se estaba explorando unha asociación con outros concellos. Entón, con que concellos, en que medidas, que medios, como vai ser esa asociación, toda esa información non a temos. Esa é outra pregunta. Non é esa pregunta. Eu preguntei a situación do servicio actual. Eu estou contestando, contestei ben. E como vai ser esa outra parte que usted dixo na prensa. Se ten que ser dúas preguntas, son dúas preguntas moi diferentes, non teño Sí, problema, pero... outra pregunta, moi ben. Pois moi ben, pois a outra pregunta, claro. No, está claro, é que é así, é que, bueno, que non é así. É que debades a resposta. E a outra, claro, e a outra cousa... A outra é que nós que temos pensado, que estamos nun estudio, lógicamente, de asociarnos con Dodro e con Padrón e con Cesures. Con Padrón tamén? Pero bueno, con Padrón tamén estamos barrexando iso. Pero bueno, vale, que llegue de grande. Asociar ao que é unha mancomunidade, non mancomunidade actual como a que temos actual. Claro, todo o problema non é que se unha mancomunidade, é que non estaba esa é outro estilo. Non é que condición, onde se... Claro, dijo, pero pode... A ver, espera un momento. Darnos información real sobre a cuestión. Que se nos pode dar a información que estamos pedindo sobre a cuestión. Estou dicindo que estamos... No, estamos dicindo o mismo que xa aparece na prensa. Eu iso xa paso para que me diga eso, eu xa levo periódico todos os días. O que me gustaría é, como concelleira deste concello, que facilita a información, que teña sobre cal o proxecto, Estou contestando. como se van a suministrar os medios para a recollida e demais, onde vai estar a cantidad de transferencias que vai haber, vai haber ou non tratamento, por exemplo, de compostaxe, onde se vai... Cal é a terceira pregunta? Non, son a mesma, que non me está contestando. Estou contestando. Non, está dando pistas. Non, usted non entende. Eu entendo perfectamente. Que non quere falar, pero... Está claro. Está contestada a segunda, a primeira e a segunda, cal é a terceira? A ver, dígame. Entón, canto van a licitar? Porque esto... Bueno, a ver, dígame... Claro, esa é a pregunta. Dígame, cal é a terceira. A ver, dígame. En fin. Total, que non sabe... O sea, a conclusión será destas dúas primeiras preguntas que non teñen nada claro. Xa lle contestei, cal é a terceira? A terceira é, claro que tamén están tanto traballando, levan traballando no Pexón 20 anos, no novo Pexón, e tamén levan traballando na ordenanza esta que falamos xa varias veces, co tema do mantemento de pistas para a prestación de fianzas, da que non sabemos nada, e na documentación acaba de sair outra nova ordenanza que se autoimpone en facer sobre o tema de ruídos, de contaminación acústica. Ai, sí. Entón, para cuándo? E la viña para cuando? A ordenanza de pistas que levan xa Cuguera traballando anos,
e cando sabemos nada, e a de ruidos, que tamén desde novembro dixeron que iban a redactar e tampouco sabemos nada, entón era saber para... Jolín, pero vamos a ver, estamos na misma. Estamos a mil, claro. Estánse barexando en facelas, os servicios técnicos, e lógicamente, personal no que é, estás a facelo. Claro. Pero avanzouse algo, Sí, temas un borrador. No, bueno, borrador, bueno, non é un borrador. Está todo na cabeza, non? Con frases. Non nós, somos funcionarios. Ah, os funcionarios. Non somos nós. Vale. Pois mira, como decía un rojo sin pasar antes, sendo o solo, vou a convertir a terceira pregunta que tiña para o outro rojo. No, a terceira pregunta está feita. Cal é o... Sí, pero vai gastar unha en dúas. Bueno, veña, a ver. Entón, isto é o conto de un cacabal. A ver, dígame. Pois, fora máis comunicativo. No, que usted o robo sen preguntas en robo, ahora volve ao robo. Non me diga que para a próxima vou a pasar como a caneta, a pregunta total. Non me diga a mí que non somos dialogantes. Jolín! Sabe que era a pregunta total que lle facían a caneta, non? Sí, eu sei. Vale, pois vou a facer unha desas a ver que... A ver, dígame o que queira. Somos todo oídos. A terceira das preguntas, que aproveito que falta moi rojo para metela, é a respecto do tema de transportes, porque aí atrás houve unha reunión da xestora do transporte metropolitano e aparecía que efectivamente se concedía aí outra parada máis, pero non había ninguna outra mellora. Entón, iba a preguntar, pero rojo, que, por favor, ademais desa parada, creo que hai moitas outras necesidades para mellorar o transporte en Rois, sobre todo con Santiago, pero tamén con Padrón, Noia, mesmo dentro do que é interno no total, entonces que, por favor, se poña os medios necesarios para poder mellorar. En eso estamos. Sí, xa estamos. Estamos trabajando en na reunión, no, na reunión participei e... Sí, estaban a fotos, xa oímos todos. Ai, bueno, non sei, usted está moi lexo. Non, eu estou aquí ao lado da Ponte Nova. Non sei, foi moi libre. Usted sei de Felipe, pero eu vivo na Ponte Nova. Non sei, non sei. Faz que non pasa. Sí, cando vamos a traballar non estamos na casa, normalmente. Eso, a mí pasa igual. Eu cando vou dormir paso moi mal. É unha diferencia grande. Que non está na casa. Cando durmo, sí. A ver, dígame, a ver. A ver, robos. Vamos a empezar. Mire, vimos nas actas da Xunta de Goberno que a distribución se un permiso para o mantemento das chimeneas. E con isto recordei que creo que o BNG tamén o fixo en varias ocasións que solicitamos o informe de calidade do aire das Illas Compostela que fixo a Consellería de Medio Ambiente, Dirección Xeral de Calidade do Aire, e que nós, unha vez que xa tiñamos solicitado aquí, como ustedes non lo dan, pedimos a Xunta, o 15 de marzo dixo a Xunta que lle pedíamos a vostedes porque les ayudaran a vostedes. Entonces, ao final, teño que referirme ao artículo 14, 1 e 15 do ROF, conforme calquera documentación que teña o Concello que solicitemos para facer a nosa labor, non la teñen que facilitar. Entón, eu pido que de maneira urxente nos pasen ese informe, porque levamos anos pedindo ese informe, e a día de hoxe non temos un informe adiante. En teoría, se unha Xunta de Galicia, que teño o documento que se lo acredita, teñen vostedes o informe. Vale. O segundo robo só teño dos robos. O segundo, a mellor depois en la cámara. Tal como é algo. O camiño de Ferreiros, saben que hai unha persona en Ferreiros que ten un antigo estado que reconverteu a explotación apícola e que leva solicitado reiteradamente ao arranxo do camiño que sube para ese estado. Ustedes dixeron que cando lle trouxamos aquí a proposta de bonificacións do IBI, dixeron que preferían seguir cobrando o IBI das explotacións agropecuarias e eses cartos, reinvertilos en mellora desas explotacións, este señor levános pedindo a mellora dese camino, tipo que é unha inversión que sea sustancial, pidolle algo no robo para que a medida posible, antes que se poida, arranxe ese camino. E as preguntas, a ver, iba a empezar por outra, pero vou empezar por esta, porque xa que tengo feliz, a rede de comunicacións de transporte por Rois,
Nos consideramos que nin hai frecuencias, nin hai comunicacións adecuadas en roles, que moitos rapaces para ir aos institutos teñen dificultades, que as persoas maiores para ir ao médico, para ir ao banco, para facer xestións administrativas tamén teñen dificultades, non hai unha rede que dé un servicio público de transporte adecuado en roles. Iso é a miña opinión, e creo que a de moita xente. Eu quero preguntar se neste sentido son conscientes desta necesidade, se están traballando para mellorar tanto as frecuencias como as comunicacións, a rede de comunicacións e o transporte público en roles. Sí, pois sí, somos conscientes e ademais fixemos valer o noso interés na reunión esta con transportes da área metropolitana, además de transporte con Santiago. E, lógicamente, eu creo que a forma de transporte tanto por Orguille como por Rois, que creo que vai ser atendido. Que vai ser ou atendido? Sí, estamos en eso. Mire, con respecto á conta xeral de 2024, que estamos xa no mes de xaneiro, xa teño que ir moitos anos, ano tras ano, eu digo, a conta xeral hai que aprovala bueno, hai que aprovala non, hai que tela depositada no Consello de Contas de Galicia a 1 de outubro de cada ano, bueno, o ano posterior. Nos a conta xeral non a temos depositada ni aprobada ni nada até 2024 a día de hoxe. Iso ten unhas consecuencias, como no pasado tuvo outras, entre elas o non poder acceder. Entón, chegou a nosa información que a raíz de todo isto o Concello de Rois non vai estar incluído nin no Bradero de Emprego da comarca de Sal, no plan de garantía juvenil Rois do Adopadón, nin no plan de prevención de conductas adictivas, porque non están as contas presentadas. Bueno, presentadas non, depositadas no Concello de Contas de Galicia. Entón, eu quero lhe preguntar que opinión ten ao respecto de todo isto. E que pensa facer para solucionar? Nós temos dado instruccións, lógicamente, arriba no que é na funcionalidade os funcionarios, e, lógicamente, pues sempre dicimos lo mismo. Que funcionarios? Os funcionarios, a intervención, lógicamente, que son os que levan o tema de contas. E teñen que ter un... Pero este é o máximo responsable do Concello. Bueno, sí, pues bueno, non va a dar responsabilidade. Claro, non é válido. Igual que nos colgamos medallas tamén, son a responsabilidade. Exactamente, pero nós o que temos que facer é, se estas persoas non cumplen co que teñen, pois, lógicamente, hai que facer unha recriminación para que fagan as cosas ben. Entón, sí que é certo, que nos quedamos fora deste programa. Todavía non o sabemos, pero, bueno, estamos valorando eso. Valorando non. No, esperando que non lo digan. No, esperando que non lo digan. Bueno, sí, está claro. Pero temos estamos máis que avisados de anos e anos, non, estamos máis que avisados de anos. As contas son moi importantes cumprir os plazos, porque depois pasan estas cousas, certo? Viñamos aquí unha vez con pleno de urxencia, por un motivo destes, casi perdemos unha subvención que era importante para o Concello. Eu creo que non sempre, porque aparte a mí isto tócame na fibra, eu creo que a economía é fundamental para un Concello. Así que usted ten parte de responsabilidade, sinto, é así, o máximo responsable do Concello, e ten que facer porque se o resto do funcionariado non é responsable, terá que corregilos. E a veces hai que impoñarse, Terceira pregunta con respecto ao punto limpo móvil. Ese punto limpo que xa preguntei no pleno pasado, que non sabía moi ben que consistía, chegou ao meu coñecemento de que o Concello solicitaba o Usame máis Rois compartidamente e que o Usame renunciou a esta subvención. E que en consecuencia, entendo o que quero preguntar, entonces vamos a solicitar, non podemos solicitar nos solos? De momento non sabemos. Ou entonces quedamos en un punto, e teñen alguna alternativa? De momento, pues, estamos á espera do que nos contesten a conseguir. Pero ten alguna alternativa como punto limpo, digo? Non, de momento estamos á espera, se tuvermos a ocasión de volverlo a solicitar con outro concello, que o ideal é iso. Que moito mellor, alguén non teña, pero non teno, pero nos encantaríanos
ter aquí un grande, pero bueno, a mí non é tan fácil eso. Entón, o ideal é telo, A planta de Lousame igual era un puntarín, pode ser, dixo que era así tamén. Que a planta de Lousame igual se convirte en un puntarín. O beneplácito da Xunta, hai moito que limpiar ali e alguén ten que pagar eso. Esperemos que non seamos. Que seamos que os ocuparon de... O mundo dá moitas voltas, Ramón. Esperemos que sí, que sí que sigan responsabilidades a cada un que a fixo. Sí, pero a mí tamén non se exige nada. E cando se exijan esas responsabilidades, veremos. Bueno, non me van a exigir.